Pois as sensacións, a verdade, que son bastante boas e creo que as rapazas teñen bastantes ganas de xogar. E, bueno, en definitiva, nós tamén, como técnicos, xa temos ganas de poder disputar o partido, xa que levamos moito tempo traballando. E nada, a ver que pasa mañán e ogallá pasen cosas boas para Galicia. Neste caso, nesta sub-15 partimos cunha vantaxe, creo que foi a antiga sub-12 de hai 2 anos, entón moitas delas xa as coñecemos e sí que quizás hai algunha incorporación a maiores, pero creo que o equipo, a verdade, que é un bloque bastante sólido, coñécese bastante entre elas, entón creo que iso vai a ser un punto a favor bastante grande a favor de nós. Formación prácticamente non temos ningunha, porque despois do parón casi non podes recopilar absolutamente nada, pero bueno, partimos con que Canarias sempre solen ser equipos moi intensos, moi fortes, bueno, imagino que o partido de mañán pois será bastante intenso, creo que vai ser por momentos bastante loco, entón creo que temos que ser bastante intelixentes e intentar levar o partido ao noso terreo. Nós estamos moi motivadas para sacar estes 6 puntos e que temos un punto a favor, que é xogar aquí en Galicia, e temos que ir a por todas con moitas ganas. A min particularmente gustame moito porque sentimos como estamos en casa e que animo moito a ver se podemos. É un orgullo moi bo representar a miña comunidade autónoma. Xa levo bastante tempo aquí, 4 anos de campeonato de España. Temos que ir a por todas no primeiro e no segundo e temos que pasar á fase final.